Bueno, moi bo día a todos e a todas. Benvidos hoxe a esta rolda de prensa na que me acompañan a miña dereita Francisco Pais, presidente da Asociación Española contra o Cancro en Santiago de Compostela, e a miña esquerda Lucía Álvarez Santullano, técnico de Prevención e Promoción da Saúde, tamén da Asociación Española contra o Cancro aquí na nosa cidade. Ben, pois hoxe estamos aquí porque queremos sumarnos dende o Concello a unha importante iniciativa para a promoción dos hábitos saudables que nos propuxo no seu momento a Asociación contra o Cancro e que ten unha dobre vertente. Por unha parte, o que pretendemos con esta actividade é mellorar a calidade de vida das persoas que conviven co cancro e, por outra, pois favorecer esa prevención desa enfermidade a través da vida activa. A actividade que se propón, e agora nos la explicarán con máis detenimento tanto Paco como Lucía, digo que o que se pretende é facer unhas andainas que nos chamamos roteiros saudables. Propuxéronse 6 roteiros seguros con unha dificultade baixa, non van ser de moita longitude, aproximadamente cada unha pois ao redor de 2 kilómetros, o que supón que aproximadamente estaremos camiñando pois sobre unha hora. Estas rutas, en principio, están diseñadas, o número das rutas que se diseñaron foron 6, Carme de Baixo, Carballeira, Ceca, Afonso sería unha, Eugenio Granel, Banquete de Conxo, outra, Multiusos de Sar, Eugenio Granel, a terceira. Teríamos unha cuarta que iría dende o Parque de Carlomagno hasta San Lázaro, Parque de Belvís, Eugenio Granel, e xa por último, desde os Xardíns de Fonseca hasta Carballeira de San Lourenzo. Estas rutas van dar comenzo este domingo e empezaremos, se non estou equivocada, pola de Multiusos do Sar, non é así? Sería Multiusos do Sar, Parque Eugenio Granel. Bueno, como decía, conxugar as dúas cousas, tanto a mellora da calidade de vida das persoas como favorecer a prevención, é o que busca este programa de rutas saudables que, como xa dixen, de seguido nos van a explicar Lucía e Paco. Desde o Concello apoiamos todas estas iniciativas que traballan en prol da promoción do exercicio físico e calquera rutina que aporte un beneficio de saúde ás nosas veciñas e aos nosos veciños. E, polo tanto, esta actividade pois non podía ser menos porque se enmarca neste ámbito. Ademais, é unha actividade que vai estar dirixida non só a estas persoas que teñen esta enfermidade ou que padeceron esta enfermidade, senón a todo o mundo que queira participar. Tamén a aquelas persoas que habitualmente pois non adoitan facer deporte, e isto é unha cousa, xa digo, suave, pequeniña, que podemos facer todos, xa que o que se propón son uns roteiros sinxelos e, como xa expliquei, dunha duración aproximadamente dunha hora. A idea, polo tanto, é xerar un hábito que se manteña no tempo e que veña a combatir ese sedentarismo como forma de previr o cancro e que tamén teña un impacto positivo na calidade de vida daqueles que, por desgraza, pois teñen que convivir con esta enfermidade e cos efectos que produce. Por eso, iniciativas como estas desde o Concello parécenos moi interesantes e agora voulle dar paso, primeiro a Paco, para que nos explique un pouco, aínda que xa adiantei un poquinho desto, cal é o obxectivo que se persigue con este tipo de actividades, pero él nos lo explicará un poquinho mellor. Gracias, concelleira. Bueno, primeiro agradecer ao Concello de Santiago por todas as facilidades que nos puxeron a hora de diseñar esta actividade. Como sabedes, a Asociación Española contra o Cancro diríxese a pacientes, a familiares e fai unha labor que é unha labor de prevención. Por exemplo, fomenta os distintos cribados que existen para distintos cancros e, ademais deso, analizamos que había determinados estudios que decían que o sedentarismo era unha base das principales enfermedades causas de morte, que son as enfermedades non transmisibles, ¿no? Entonces, como consecuencia disto, o que pretendíamos era
que a xente tivera contacto co deporte de forma moi esporádica, cada 15 días, rutas pequenas, pero que vai collendo hábito de facer este tipo de actividades, sair un pouco do sedentarismo. Diseñou as rutas ao Concello. Nos imos poñer un voluntario que vai acompañar en todo momento ao grupo de xente, que van a ser grupos pequenos, logo explicará un pouco Lucía polo miúdo, e o que pretendemos é que a xente se mova. Santiago moi bonito, o Concello fixo unhas rutas que son maravillosas, entonces o que buscamos é a participación de canta máis xente millor, e se hai que facer varios grupos estaremos encantados de facelos. Moi ben, moi ben. Gracias. Lucía. Pois, bueno, esta actividade que iniciamos en Santiago este próximo domingo é unha actividade que pretendemos, como ben dicía Mila, non? E ben recordaba tamén Paco, fomentar hábitos de vida saudables, xa que isto pode evitar ter moitísimas enfermedades, non? Entón, sí que creemos que isto é importante, e ata agora pois tiñamos máis unha visión, non, de falar de cara a educar en saúde. Creemos que isto quedaba algo corto e que era importante que a poboación tivera un rol activo, non, na que se implicara, e na que para poder xerar un hábito tens que iniciar a actividade, non? Por iso propoñemos esta actividade de rutas saudables que creemos que pode axudar a toda a poboación, a xente que normalmente non ten un hábito de poder facer exercicio físico, pois unha horiña, pouquiño a pouco, vai ser unha cousa que se vai adaptar ao ritmo e ás necesidades das persoas, se poda facer, e como pouquiño a pouco podemos ir vendo que podemos millorar, non? O millor, ao principio, a ruta son 2 kilómetros máis ou menos, e logo, pois, un día podemos facer 2 kilómetros 100, 200, etc. E ir así millorando. Creemos que é moi importante máis modificar entornos e tratar de que as persoas podamos prever enfermedades deste xeito, non? Grazas á colaboración co Concello, que efectivamente dende o primeiro momento sempre puso todas as facilidades, diseñou as rutas, e a verdad que estamos moi agradecidos, pois iniciamos este domingo ás 12 da mañá. A primeira ruta vai ser eso, como dicía Mila, empeza no multiusos de Sares, e será o punto de encontro, pero sí que é importante saber que precisa unha inscripción previa. A actividade é totalmente gratuita, pero sí que precisamos que a xente que se queda a inscribir veña a falar con nós, ven a través do 981-6479 ou a través do correo electrónico santiago.compostela@contraelcancer.es. Xa que temos que saber, dadas as circunstancias agora mesmo que tenemos de COVID, que o foro é máximo de 10 persoas, pero en caso de que houbera máis, se habilitarían máis rutas, isto non habería ningún problema, e necesitamos saber que xente vai a ir, porque, evidentemente, temos habilitado un seguro para estas persoas e para que todo sexa o millor feito posible. Vai estar dinamizada iso por 2 voluntarios que van coñecer a grupo, van estar sempre presentes en todo momento e a saber como teñen que actuar en todo momento. Entón, encantaríanos que vos poderais apuntar. Podes apuntar en calqueira momento, non ten que ser apuntarse solamente para este domingo, senón que cada 15 días vais a facer, quen se queda apuntar pode facelo, e a cada persoa que veña imos lle dar un pasaporte para que podeis registrando a súa actividade física, e que tamén sexa unha maneira, un xeito de ver como é un milloro, porque ás veces telo por escrito, telo presente de xeito gráfico, creo que pode axudar moitísimo, e así conseguir un pouquiño a recomendación da OMS, que é facer 60 minutos diarios de exercicio moderado. E o que di a Organización Mundial da Saúde é que isto pode evitarnos 200.000 mortes a 2025. Entón, eu creo que é unha causa máis que necesaria para poñer en marcha un hábito de vida saudable, modificar entornos e mellorar a nosa saúde. Moitas grazas ao Concello. Ahora sí, está. Mostrar desde o Concello, dende logo, o noso agradecemento. Este agradecemento é mutuo porque, iniciativas como esta creo que pagan a pena, e, polo tanto, solo lembrar outra vez, e imos lembrar como hai que facer esa inscripción, Lucía, ese número de teléfono, volvémoslo a lembrar.
o 981 Sí. 576479. En calquera caso, na calquera redes sociais ou internet, temos o teléfono. Tamén temos o 900 10036, que é o teléfono gratuito 24/7, no cual tamén poden dar información das rutas e derivalo para que nos os chamemos. Bueno, pois só nos queda convidar a todas as veciñas e os veciños que queiran participar nestes roteiros. Volvemos a lembrar que comenzan este domingo, que van a ter unha periodicidade de 15 días e, polo tanto, bueno, aínda que os grupos efectivamente non van ser moi grandes, pero o gallá que haxa moita xente que se apunta a isto, e se temos que facer máis grupos, pois faránse. Vale? E nada máis. Moitas grazas. Se hai algunha pregunta ao respecto. Moi ben. Pois gracias a todos e a todas e bo día.